desta subida o 50% do incremento total previsto na RPT, tal e como se acordou cos representantes dos traballadores e das traballadoras en setembro do ano pasado. Hai que decir aquí que tamén contemplamos nesta suba un 0,5% pendente de cobro por parte do persoal das administracións que ven arrastrado desde o ano 2024 e que ainda está sin aclarar por parte do Goberno, pero xa está contemplado tamén no orzamento. Tamén está incluído no cadro de persoal do Concello o persoal da empresa do Servizo de Recaudación, xa que imos continuar coas negociacións coa Deputación Provincial para que sexa esta entidade a que se faga cargo deste servicio. En ese momento o persoal pasará a depender directamente da Deputación de Ourense, xa que, tal e como se nos indica, este é o camiño a seguir para esa integración. Logo dun proceso largo e laborioso de estabilización no que estuvo implicado unha parte importante do persoal de xestión do Concello, poderemos empezar a traballar na cobertura de prazas vacantes, independentemente da data de entrada en vigor da relación de postos de traballo. Xa están previstas no orzamento dúas prazas que consideramos prioritarias. Unha de auxiliar administrativo ou administrativa para o servicio de padrón, onde próximamente se vai implantar o novo padrón vinculando a cada empadroado ou empadroada cunha referencia catastral e onde se vai incrementar considerablemente o traballo. Neste caso, adherímonos a un programa da Deputación Provincial que nos permitirá usar a plataforma que vai a xestionar todas estas labores. E a outra praza que consideramos prioritaria, antes de proceder a cubrir o resto das prazas vacantes, é a de encargado dos GES. É un posto que non existía no organigrama deste servicio, pero que se implementou na propia RPT e consideramos imprescindible para o bo funcionamento do propio servizo. O segundo piar destes orzamentos é o do gasto social. Neste caso, unha mención especial merece o Departamento de Servizos Sociais, que está a facer unha labor fundamental tanto na axuda a domicilio como na atención á dependencia, á muller e a outros colectivos vulnerables. Neste departamento traballan xa 23 auxiliares e 9 técnicas, sendo a partida total destinada a servizos sociais perto de 1,5 millóns de euros. Esta cifra inclúe, ademais, as contratacións externas necesarias para manter o servizo en todo momento, por exemplo, nas vacacións, baixas, etc. do persoal. Este esforzo económico e humano non é casual nin conxuntural, é unha aposta estratéxica, garantir que, pase o que pase, ningunha veciña nin ningún veciño do barco queden sen atención cando necesita. E outro piar importante nestes orzamentos é o do impulso ao turismo, á cultura, ao deporte e ao comercio local. Un concello non se mide só pola súa solvencia económica, senón tamén pola vida que promove e dinamiza entre a veciñanza. Neste sentido, os orzamentos para 2025 manteñen a mesma e mesmo amplían as partidas adicadas a turismo, cultura, deporte e promoción local. En cultura, destinamos máis de 280.000 euros a actividades festivas e casi 160.000 euros á programación cultural, apoiando ademais entidades como a Fundación Florencio Delgado Gurriarán con 10.000 euros e creando unha nova línea de axudas á Escola de Danza con 6.000 euros. En turismo, aparte de manter aberta a oficina de turismo do barco, adicamos 118.000 euros a actividades de promoción turística. E en deportes seguimos apostando polos clubes deportivos, polo deporte base, polas escolas deportivas municipais e polas actividades que organizamos dende o propio Concello, tanto de competición como é a milla e o descenso internacional do SIL, ou como son actividades lúdico-deportivas como a carreira do turrón ou a andaina de San Xoán. Ascende a partida dedicada a actividades relacionadas co deporte a cantidade de 191.300 euros. E no apoio ao comercio local renovamos o noso compromiso coa Asociación do Centro Comercial Aberto con 20.837,25 euros porque entendemos que o pequeno comercio é o motor económico e social da nosa vila. A todas as liñas de subvencións, tanto sociais como culturais ou deportivas, sumouselles un incremento do 5% respecto ás do ano 2024. E aos convenios xa existentes, como é o do Cedebarco, Clubeadas ou Arco Barco, engádense 3 novos convenios nominativos, coa Feira do Viño, 15.000 euros, con Asilival, 1.500 euros, e co Clube Peña Trevinca para Andaina de Outono, 2.000 euros. E o cuarto piar deste orzamento é o da inversión pública. No 2025 está prevista unha inversión real propia de máis de 1,6 millóns de euros, aos que hai que engadir as achegas doutras administracións que suman
1.090.000 euros. Entre estas estarían a DIF con 500.000 euros para ampliar o paso baixo as vías do tren fronte á rúa Xirimil, a Confederación Hidrográfica con 300.000, a Deputación con 190.000 e a Xunta a través do INEGA con 100.000 euros para a instalación de paneles fotovoltaicos. No apartado de inversións sigue en marcha o proxecto plurianual para o remate da escola infantil con 100.000 euros, e vanse a dedicar 126.334 euros para a construción da nova traída de augas a Coedo, conectando o pobo directamente desde a rede do barco. Ata ahora pinchaban na traída de Candís, que cando é un verán seco ou hai algunha avería, pois quedábanse sin auga. A estas actuacións habría que engadirlle a importante relación de obras aprobada recentemente con cargo ao remanente líquido de tesourería. Moitas delas están xa adxudicadas e algunhas están xa iniciadas, como son a renovación de pavimento e infraestructuras en Cesures, Fervenza e Millarouso, 230.880 euros, a urbanización dos entornos das igrexas de Aproba, 105.028 euros, e de Xagoaza, 78.818, nova fase da Rúa da Igrexa en Vilanova, 118.097 euros, asfaltado en varias estradas con 233.338 euros, a Escolleira de Vilariño con 240.548 euros. E a isto hai que engadir tamén partidas para maquinaria, entre outras 40.000 euros para a compra dun tractor desbrozador en colaboración coa Deputación e 95.000 euros para a adquisición dunha pala polivalente. E a todo o anterior habría que engadirlle tamén outras inversións xa aprobadas este ano con cargo tamén ao remanente de tesourería por un importe de 261.500 euros, como son o cambio dunha parte da cuberta do pabellón de Calabagueiros, a adquisición de bicicletas para a sala de spinning da piscina climatizada, a renovación total do rocódromo do pabellón de Calabagueiros, a renovación das butacas do Teatro Lauro Olmo, a dotación dun sistema de seguridade no edificio dos antigos xulgados e o remate do acceso a Fervenza desde a carretera de Santa Marilla. Nestes 11.673.366,55 euros tamén ten un peso moi importante o denominado gasto corrente en bens e servicios, que son 4.920.027,38 euros, é dicir, o 42,15% do orzamento, que é o gasto diario, o gasto corrente, mantemento de edificios e equipos, mantemento de vías, parques e xardíns, parques infantiles, limpeza, alumeados, tanto de edificios como públicos, mantemento de colexios, suministros, etc. O traballo deste grupo municipal e o obxectivo deste orzamento é o de mellorar as infraestructuras, garantir os servizos e aumentar a calidade de vida da veciñanza do barco. É un compromiso claro de seguir atendendo ás necesidades prioritarias da veciñanza e supón un esforzo económico e de personal moi relevante, tanto no que atinxe a atención dos servizos derivados das competencias propias do Concello como a outras que se están a asumir a pesar de ser responsabilidade de outras administracións. Aprobar estes orzamentos significa decirlle á veciñanza que seguimos traballando para elas e para eles, sen promesas baleiras, con realidades e, sobre todo, con responsabilidade, con rigor e con vontade de mellorar. Moitas grazas. Manuel. Grazas, moi boas tardes. Sabemos que elaborar os orzamentos dá traballo, que é un tema importante, mesmo caen gobernos, aínda que non vai ser este o caso, non? Nos últimos días falouse do tema nas comisións, pero tamén é verdade que a oposición non lle viña mal ter máis tempo para poder analizar ben toda a moita documentación que se aporta para o Pleno. Presentar mocións no Pleno é a maneira de colaborar, de amosarlle á cidadanía o Concello que queremos, de facer política, que temos os grupos da oposición. Nunha desas mocións demandábamos unha casa da mocidade no Pleno do 12 de decembro de 2024. Noutra, o 8 de maio de 2025, pedíamos o mantemento da área recreativa do Salgueiral. Igualmente, o 5 de setembro de 2024 facíamos unhas recomendacións tecnolóxicas. Todas estas mocións, unha maneira de como nos viamos o barco, foron rexeitadas. Polo tanto, esa maneira de ver o barco non pode aparecer refletida nos orzamentos.
O 5 de setembro de 2024 presentábamos unha moción para instar a Xunta que se fixese cargo dos conservatorios de música. Eses gastos nos nosos orzamentos tiñan que correr por parte da Consellería de Educación. Neste caso, nin nós, nin o Partido Socialista vía ben eses gastos nos nosos orzamentos do Concello. Si o Partido Popular que votou en contra de que pasasen a Xunta. No plan de subvencións para o 2025 aparecen 6.000 euros que xa todos os grupos políticos do Pleno manifestamos que non nos gusta ver nos nosos orzamentos eses que temos que pagar por realizar as probas das PAU na nosa comarca. Tal como se sinala nos informes de intervención, o proxecto de orzamentos preséntase formalmente con equilibrio inicial nas contías. Son 11.673 366 millóns no estado de gasto e de ingreso. Deles, 5.753 353 van para gastos de persoal. E falando de persoal, reitera a intervención que non ten medios persoais para levar a cabo o bo exercicio de control interno. Nos documentos do Concello para este pleno dice que no cadro de persoal funcionario hai 9 vacantes, delas 3 de auxiliar administrativo. No cadro de persoal laboral falase de 26 vacantes, delas 3 en oficial de parques e xardíns, 3 en peón dos GES e 7 en auxiliar de axuda no fogar. Pidamos a Xunta que cubra as prazas de especialistas no hospital, pero ben, que tamén o Concello asuma as súas responsabilidades neste caso, non? Se os orzamentos teñen normalmente un carácter provisional, os do ano 2024 aprobáronse no pleno do 22 de novembro de 2023 con noso voto en contra. O 4 de abril de 2024 xa estábamos modificando os orzamentos coa nosa abstención. Nos documentos deste proxecto de orzamentos para 2025 na proposta de alcaldía para ditame dice que a entrada en vigor do incremento de retribucións previstas queda supeditada á entrada en vigor da reelección de postos de traballo, así como da modificación do convenio colectivo do persoal laboral do Concello. Entón, habrá que poñerse a eso. O informe de intervención ao proxecto de orzamentos 2025 é desfavorable. Sinala que o compromiso de gasto vinculado ás subvencións non adquire firmeza, que o incremento de retribucións previsto incumpre a loxe, que se debería fomentar o réxime de concorrencia competitiva e non a concesión directa no caso das subvencións. E falando das subvencións, no apartado de servicios sociais, persoas xurídicas e entidades sen ánimo de lucro, en subvencións a emerxencia social, vítimas de violencia, pasouse de 54.947 a 55.920, é dicir, só se subiu en 972 euros máis que o ano pasado. En subvencións a entidades culturais pasouse de 13.650 a 12.500, é dicir, 1.150 euros menos, aínda que despois hai outras subvencións, non? Evidentemente estamos de acordo en investir 95.000 euros nunha máquina nova para as obras municipais, en gastar 126.334 en levar auga potable ao depósito desde o depósito de Viloira ata Coedo, e en gastar 40.000 euros nun tractor con desbrozadora. Pero tamén o Grupo Municipal do BNG quería, como dixemos ao principio, realizar investimentos en obras que nos propuxemos neste salón de plenos e que foren rexeitadas porque non había forma de financialas. Porén, vemos que o Concello sí ten cartos de remanente para financialas, inda que só sexa en parte. Por lo tanto, decimos que non era tanto unha cuestión económica, senón unha cuestión de vontade política. Ben, Toño. Sí, buenas tardes. Bueno, nosotros vamos a ser breves para no demorar demasiado este pleno. No vamos a llegar a un acuerdo porque ustedes dicen que son unos grandes presupuestos y nosotros vemos que son unos escasos presupuestos. Y, o sea, ¿qué cosa es que cuanto más se mira menos se ve? Para mí eso es el remanente de tesorería. Vamos a ver, ustedes usan el remanente de tesorería de demanda. Yo me acuerdo un pleno hará un año y medio más o menos, entramos con 6 millones de remanente y cuando salimos ya teníamos 3,5 nada más. O sea que, ¿cómo se puede usar ese remanente de esa manera? Yo, por lo que tengo entendido, el remanente queda de obras que se licitan y no se ejecutan de un año, digamos, pasan al año siguiente. Y si no, si me quieren ir corrigiendo, yo puedo hacer un diálogo de esto. Entonces, yo creo que eso no es una buena gestión.
yo creo que es una pésima gestión, que las obras y las necesidades de los habitantes de este pueblo no se ejecuten en tiempo y forma. Estamos viendo, vamos a ver, a mí hay gente que me dice, mira, tenéis el pueblo muy sucio, y tú como concejal deberías pues ponerte las pilas y tratar de que este pueblo esté más limpio. Tenemos aceras rotas, tenemos calles desconchadas, estamos, no constantemente, pero muchas veces, gente que tropieza en las aceras, se caen, y eso conlleva ya no un gasto en alguien que te pueda hacer una demanda, sino un gasto para esa persona, un gasto social para él. O sea, una persona que se rompe un brazo, una pierna, que se deja la cara en una acera, eso es lo que tenemos que evitar de todas formas. Otra cosa, la inseguridad ciudadana es otro caso que hay que tratar. Hoy quiero que tuvieran una reunión de la Junta de Seguridad. Según los ratios europeos, en este pueblo faltarían policías locales. Eso habrá que volver a pegarle otra vuelta. Si hacen falta más policías, habrá que tener más policías. Lo que no se puede es que cada 2 días haya un atraco, o 2 atracos, o 3 atracos el mismo día. Lo del remanente de tesorería, sí, pero si ahora hubiera una emergencia y todo ese remanente no se pudiera usar, ¿cuánto dinero le quedaría al concello? Vamos a ver, un imprevisto, o sea, que hiciera falta de momento un imprevisto, que hicieran falta 1 millón, 2 millones, 3 millones, ¿de cuánto dispondría el concello en ese momento? Y los ingresos dicen que es un 9% más que el año pasado, que son ingresos del concello o son ingresos que vienen de otras administraciones, porque si ingresamos un 9% más y gastamos un 9% más, o sea, el ayuntamiento de por sí, con fondos propios, ahí no gastará nada. Y visto los informes de intervención que pone en grande y en negrilla que es desfavorable, nosotros no nos podemos sumar a aprobar estos presupuestos. Y de momento yo creo que nada más. Ben, bueno, pois sí, que hai por aí obras que están pendientes, contestando yo ao voceiro do MNG, que no seu momento, pois, se foron rexeitadas esas mocións, eu creo que foron fundamentadas por este grupo de goberno o rexeitamento, pero en todo caso a Casa da Mocidade está aí pendente, a área recreativa xa se explicou no seu día, que hasta que non se remate todo o que é a senda de Viloira e todas as actuacións que se van a facer ali, pois non ten sentido meternos agora a facer obras aí, obras que tampouco van a ser obras porque non nos vai a permitir a Confederación facer grandes cousas, nos vai a permitir manter o que hai, desbrozar e pouco máis. É dicir, que hasta que non teñamos definitivamente o resultado final do que vai a vir coa senda de Viloira máis esa zona de actuación na zona do Salgueiral, pois non ten moito sentido meterse agora en grandes actuacións nesa zona. Sí que se está facendo o seu mantemento, como se fai no resto dos espacios públicos do concello, non? Con respecto ao que reivindica da Xunta, claro que nos adherimos, evidentemente, que o cargo dos gastos do conservatorio que se faga cargo a Xunta. Xa foi aprobada algunha moción neste pleno, e non só neste pleno, sino tamén na Diputación. E con respecto á entrada en vigor dos incrementos salariales, sí que é certo que a nosa idea houbera sido traer a este pleno tamén a relación de postos de traballo, non poido ser porque non estaban todos os informes, falta aínda algún informe que está en marcha, pero cando estén eses informes rematados se traerá evidentemente a RPT para a súa aprobación definitiva, e nese momento pois xa teremos unha pata importante do pilar. Sí que se está tamén negociando o tema do convenio e próximamente pois supoño que algo avanzaremos.
E con respecto ao que nos dice o voceiro do Partido Popular, hombre, eu invitaría a que se lea un pouco todo en profundidade todo o documento, porque con respecto a que hai aceiras rotas e que hai por aí obras, bueno, pois sí, pero tamén hai unhas partidas, evidentemente, o uso diario de todos os elementos de públicos, urbanos, etcétera, pois se desgastan, se rompen, etcétera, pero para eso hai partidas xa no propio orzamento para ilas correxindo. Con respecto á inseguridade cidadá, eu que quere que lle diga, sí que é certo que hai unha alarma, porque hai pois 3 ou 4 persoas que están todos os días pois facendo algún tipo de falcatruada, pero tampouco hai moito que facer, tal e como nos explicaron hoxe na Xunta de Seguridade, non é sencillo, é dicir, xa a Guardia Civil, que por certo hai que felicitar tanto a Policía Local como a Guardia Civil pola labor que están facendo, porque están tendo un porcentaxe de éxitos moi grandes, pero o que nos contaba o Teniente Coronel, que hoxe veu tamén a esta Xunta Local de Seguridade, o Teniente Coronel da Comandancia de Ourense, que non é sencillo, porque tanto el como o seu delegado son delitos que ao final, si se toman medidas cautelares por parte da Fiscalía e, por exemplo, unha desas medidas cautelares que fora a prisión provisional, probablemente o tempo de prisión provisional hasta que se celebre o xuicio sería moito máis que o tempo de pena que se lle imporía a esa persoa. Entón, claro, é moi delicado, é moi complicado o tema. Temos que estar sufrindo eso? Evidentemente non deberíamos de estar sufrindo ese tipo de actuacións. Pero, bueno, hai outras vías que poden axudar a, que xa no seu momento se comentarán, que poden axudar a paliar ese tema ou axudar a correxilo. Pero, bueno, en todo caso, tampouco é que estemos, polos datos que nos deron, estamos prácticamente en casi todos os índices que nos presentaron por debaixo de datos de anos anteriores, menos no deses delitos de daños contra a propiedade ou daños leves ou pequenas que ao final non deixan de ser máis molestias e roturas de elementos que o que levan, é dicir, o que levan, que por certo tamén con respecto ao que levan, é dicir, se o pillan dentro dun local ou o pillan sin nada encima, eso ao final non hai motivo casi nin para é unha infracción casi administrativa, e se logo lle pillan os produtos que foron roubados en tal ou en cual sitio, el dice, no, é que eu comprellos a non sei quen, é como demostras que foi o que o roubou. É dicir, é complicado, é moi complicado o tema, moi complicado. Sí que é verdad que hai unha alarma social, e con razón, evidentemente, pero tamén é certo que eu creo que todos deberíamos de colaborar. Aí todo o mundo, cando alguén ve algo, pois o que ten que facer é chamar. Esa está a policía, se está a policía local en activo nese momento, a Garda Civil, o 112, pero chamar, porque eu creo que todos ao final, aquí nos conocemos todos, e se vemos a un deses 3 ou 4 por aí merodeando en algún sitio, pois probablemente acabará no sitio. Entonces, si todos tamén colaboramos, e logo, bueno, tamén nos falaron, tamén nos insistiu, sobre todo o Teniente Coronel e os membros das Forzas de Seguridade, que ao mellor pois os negocios teñen que empezar a pensar en ter algunha medida de seguridade extra no seu propio negocio, pois como é unha cámara, as cámaras axudan moito. Aquí, vostedes saben que se está instalando un sistema de cámaras para regular o tráfico, que axudarán tamén a vigilancia e o seguimento de todos estes personajes, pero claro, a xente ten que pensar que nos seus negocios ao mellor pois hai que instalar tamén algún tipo de medida extra. Ben, Manuel. Nada, só insistir en que nos gustaría que se teñan en conta as nosas propostas que inciden nunha forma de ver o barco que pensamos, que creemos que é boa para todos e para todas. Antonio? Unha cuestión, témolas en conta, Manuel, témolas en conta, é dicir, no edil, no proxecto do edil, vai un edificio no antigo matadero para aquí, e estamos valorando tamén a posibilidade de facelo, bueno, estamos intentando, para que eso está algo verde todavía, pero liberar algún andar da biblioteca e poñela aí, pero primeiro é que temos que liberala,
de actividades que hai ali. Eso ao mellor implica habilitar outros espacios, é dicir, eso non está en saco roto, e xa temos falado de eso. E o tema do Salgueiral, decía o voceiro do partido, vamos a esperar a que se faga eso. En calquera caso, o día seguinte do debate neste pleno, o concelleiro de Obras e máis estivemos ali, estivemos mirando, entendo que está limpo nestes momentos porque este máis ou menos, estivemos mirando o tema dos bancos e estivemos mirando tamén para outono o tema todas as como se chaman, bueno, onde están os que están as columnas, como se cha, que están as mesas, os cenadores e tal, vamos a decidimos poñerles unha cuberta vexetal, é dicir, con glicinias e demais para darlle frescor, e polo tanto, pero claro, vamos a esperar a outono porque é o momento de plantar as plantas, unhas plantas xa que cheguen arriba e que eso no brao, no inverno perde a glicinia é unha planta que perde a folla e polo brao dá moitísima sombra, moitísima, florece, non sei se sabedes que planta é, florece e que despois de florecer bota folla e cubre todo perfectamente. Por lo tanto, non botamos en saco roto e o das pistas de tenis. Os das pistas de tenis xa estivemos falando outro día, estamos buscando sitio acomodo, o sea, falamos outro día delas. Por lo tanto, neste momento, voy a decir máis, este ano xa non vamos a ser casi capaces, vamos a intentarlo, pero non sei se seremos capaces de sacar a concurso todas as obras que temos presupuestadas. Por tanto, tamén temos as limitacións que temos agora a hora de sacar a concurso as cuestións, e, por lo tanto, creo que nese sentido non é correcto decir que non temos en conta eso, porque sí que as estamos tendo e estamos traballando nelas neste momento. Bueno, pola miña parte, nada máis. Por lo tanto, sí. Moi brevemente nese sentido. Este grupo municipal, dende logo, non pon en dúbida que vostedes non teñan en conta ou a súa boa fe de cara a levar adiante algunha destas propostas, pero os feitos nos remitimos, e dende logo, materialmente, físicamente, nestes orzamentos, eso non se reflicte. Por parte de vostedes, no seu día, cando se presentou a Casa da Mocidade, se poñan como se poñan, o principal motivo e obstáculo para levarla adiante foi de índole económico. Se non fora así, viría aquí contemplada. E así outra serie de cousas. Decía o voceiro do PSOE que aprobar estes orzamentos significa decir á veciñanza que seguiremos traballando por eles. Pois eu digo o contrario. Eu digo que votar en contra destes orzamentos significa loitar por aquelas cuestións, moitas delas presentadas por este grupo municipal do BNG, que demanda a diario a veciñanza do Barco de Valdeorras. Máis nada pola nosa banda. Moi ben. Dito isto, van a ter que poñerse de acordo que é o voceiro do BNG, claro, a partir de agora. Ben, dito isto, sometemos a votación os orzamentos. Votos a favor, 9 votos a favor, abstencións, ninguna abstención, votos en contra, 8 votos en contra, por lo tanto, quedan aprobados os orzamentos. Aprobados os orzamentos, queda rematado o pleno, que pasen todos vostedes boas vacacións, vémonos na seguinte ocasión. Moitas gracias. Se levanta a sesión.